Apúntamos a chupajar de mañá. A donde carallo vas con esta roda de trator para comer unha puta lata de parroches? Que che parece? Más barato que na panadería. Dino meu casi regalado na feira que hai na Praza do Concello. Non, home, non, é que hoxe é a feira do libro de Carballo e se compras un libro regalanche un pan. Iso sí, bo, de calidade. O pan ou o libro? O pan, home, o pan, o libro, non vale nin para limpar o cu. Pero que faz? Mazaroco, ignorante, patán. Isto que ves aquí é unha porta ao coñecemento, un camiño ao saber. Saber saben as parrochas. Por certo, vas querer unha? Bo día. Por favor, póñame un whisky caro, con xeo. Joven, mira que está aí. O gran Javier Venancio de Moscoso. Que gran poeta, que eruditamente pariu a nosa terra. Está aquí a canda nós. Desculpe, podería indicarme onde queda a Casa da Cultura? Xa está usted na Casa da Cultura. A súa ilustre figura honra esta humilde morada ca súa sabedoría. Moitas grazas, bome. No entanto, creo que a Casa da Cultura que me refiro é outra. Verá, veño facer unha disertación sobre a miña obra e asinar exemplares da mesma, e non creo que nesta taberna. Pois daquela, faga o favor e asine esta xoia de literatura ao seu admirador número 1. É usted, este é meu. Se quere un, compra un molete. Disculpa este jañán, porque é analfabeto. É a ignorancia nai do atrevimento. Analfabeto. Pero se fomos xuntos á escola de Don Bruno. É o único que aprendemos foi escapar dos paus que nos dá. Sí, pero eu lía. Eu cultivaba a miña mente. Eu lín os grandes clásicos gallegos mentres ti perdía o tempo na taberna. Eu lín a Miguel de Cervantes Saavedra, Marcial Lafuente Estefanía, Carlos o Chostal. E polo que vexo, a Gabriel Venancio de Moscoso, que é un servidor. Home, Navajo a da Maré. Navagoa da Marea, cabaleiro. Este libro se neu de memoria. Que beleza, que armonía. Todo cheo de metáforas, de diéresis, de sonetos. E non podería deleitarnos léndonos unha pasaxe da súa magnífica, maravillosa obra. Precisamente, hai unha moi axeitada para sacar da escuridade as mentes primitivas e pouco instruídas. Velaí que vai. Benévolo Deus esti, neste mundanal alcontro difuso, que a xordeira iletrada, mágoa para que no xugo da súa alma atada, é un cárcere xusto. E que carallo é iso? Esa peor con lío no aparello. Mira, escuita. Merda fría, merda quente, merda de todo animal. Menos as das abellas para poeta Pondal. Bravo, tío, bravo. Carallo, Covinas! E parecía que non sabías ler. Don Gerbiel, este perdiu. E aquí temos por norma que andai rejeifa que paga ronda o que perde a man. Ah, claro, que graza. Cóbrese aquí, señor. Poesía lixeira. Precisamente eu fui laureado neste estilo menor na miña adolescencia nun certame na Universidade de Coimbra con esta copla. O sacristán de Coimbra facía 1000 diabluras, untaba o pan en aceite, deixaba os santos oscuras. Sí, señor, sí, señor, sí, señor, sí, señor. Me cago en el... Negro moito. De ilustre Cubata esgallado que incólume Narciso de Garrafón
Macho, non me toque o collo. Pobriños os borrachos que están no Campo Santo, que Deus os teña na gloria por haber tomado tanto. Ai, Jesús, Jesús, que cruz. Ese é todo como Dios nos pon. A ver. Séntese. Séntese aí, que usted hoxe non está para firmar nada. E dime a carteira, porque esta ronda vou na pagar eu, Coño. E logo que facedes vos por aquí? Ai, Gabriel, Hai Venancio. ai, moscoso. Moscoso. Pois eu hai un ano viñen a asinar libros e batín co Coviñas e regueifas. E aquí me tes. A culpa foi de Coviñas. Tivo a culpa toda, toda. E el, o máster, 2 anos. Leva. Esta vida é moi dura, Mutatis, mutandis. Mutaciones.